Ben, boas tardes a todas e a todos. Presento-vos a Miriam, que é a traductora de signos. E preguntei sobre todo se sabía traducir tacos. Díxome que faría o que podía. Será un acto breve, será un acto fermoso. O que acabades de ver son as capacidades destes rapaces e destas rapazas. Nunca, por favor, chamedes discapacitados. Non son. Acabades de ver o capacitados que están. Así que creo que o primeiro aplauso de verdade e de corazón sexa para eles. Leva unha semana traballando para eles. E mañá terán que vir a recoller. Dimo presidente, non cheque pa menor duda. Será un acto breve, será media hora de fermosa actuación da Orquesta Clásica de Vigo, obras dunha maravillosa compositora polaca, un pequeno monólogo meu, 5 minutos e unhas palabras do presidente, e logo habrá un cóctel feito por eles e por elas, así que será un placer seguramente a tarde. O lugar non pode ser máis fermoso e as facilidades que nos deron desde o paso para isto son moi de agradecer. Así que se tedes unha boda pendente, este é un sitio bárbaro. Xa viste, estupendo, non? O vídeo xa o vistes, así que comece, pois, a Orquestra Clásica de Vigo, a decana das orquestras de Galicia, que apostou desde o principio pola formación de xóvenes intérpretes, e eu creo que iso é moi louvable, non? Desde o seu inicio, leva sendo dirixida por Manuel Martínez Álvarez Nava, ainda que nesta ocasión conta con un director invitado chamado Alexandro Arnoldo e cunha violinista solista que me dixeron que debedes disfrutar moi especialmente, Raquel Carrera. Botan 3 pezas de Gratina Bašević. Logo, se queredes, botamos unhas risas. Disfrutade da noite, da música e gracias por estar aquí.
Cuídate.
A rapaciña esta maravillosa percusionista que tiraba o platillo cando lle daba a gana, chámase Paula. Guau. Qué bonito, ¿no? Qué chulo, a verdad. Muchísimas gracias, maestros y profesores, por el trabajo precioso y bonito. Nada, 5 minutos apenas para intentar sacarnos unha sonrisa. Pedirlle os mozos e as mozas do Centro Juan María que agora que vai ver un cóctel, controlade que non beban os vosos pais, que teñen que coller o coche. E sabedes que os galegos e as galegas temos un certo xeito de estar no mundo e cando bebemos unha copa de máis e nos aparece ao fondo a Garda Civil, que pode pasar. Eu digo porque incluso estaba o alcalde aquí. Nós temos unha táctica que é non entrejarnos. Se eles están ali, nós paramos 100 metros antes. Ti non te entrejes, que veñan eles. É a mesma distancia. Non o fan. Por qué? Porque eles tamén son galegos, entende? Non o fan. Si chegades a unha das rotondas de Nigrán e vedes aos Usilú dicindo venid para aquí, que isto é pa Montoro. Vos 100 metros antes salí, non vos entrejar, non van vir, van a estar a outra cousa. Notaredes que cando vos hai outros coches, que son? Galegos. Que fan? Esperan ali. Prisa non temos, ainda é de día. Non chegou a primavera, pero ainda é de día, non? Así que tranquilos, ali no fondo estarán os membros da Garda Civil facendo o seu traballo. E sempre hai un de fora que non se adapta. Hai un de fora, chamémoslle o cabo primeiro Almería, que está ali vendo como se paran coches a 100 metros. E él vai dicindo, mi subteniente Piñeiro, que se están parando coches al fondo, ya los veo, Almería, ya los veo. Pero mi subteniente, si usted quiere, yo puedo ir allí. ¿Quieres ir a Almería? Vete, que te cubrimos. Almería vai andando, e os outros quedan dicindo, aí o vai. Xa se lle nota que estén de fora.
E xa lle digo outro, dices que está de primeiro, o teu sobrinho. Efectivamente, no primeiro coche hai dous tipos que, en fin, non comeron entre bebidas. Son destes que cando salen dille a abuela, tende cuidado cando a xente borracha e drogada por aí e nin eles somos nós, abuela. E claro, cando ven vir ao cabo primeiro a Almería, dille unha a outra, eu vean. Deixame falar a min que ti non te remexo. E vanse po asiento de atrás. Quedan os dous de diante libres. Así que cando a Almería chega e peta no cristal, dille, por el de atrás, por el de atrás. Mi general. E baixan a ventanilla e dille a Almería, buena noche, y dille, buena noche, refrescó, Aquí no es como allá. Ya se ve que usted de fuera, ya por el andar. Aquí no es como allá, aquí el tiempo es lo que hay. Cuando vienen los turistas dicen, mañana qué día hará, ¿qué le vas a decir? La verdad. Miéntele. Tú dile, igual te hable, Porque aquí lo mismo te abre que te cierra, Si te abre, tira papatos, ¿entiendes? Si te cierra, búscate la vida. Que hay furanchos, ¿no? O cabo primeiro Almería queda un pouco desconcertado, pero non cede e di, mire, por favor, el conductor, y le dicen, salió. Salió a dar una vuelta por ahí, A cuerpo gentil. Si hicieras el favor de buscarlo. Porque nosotros tenemos linterna, pero poca pila. Cal é o resultado final de todo isto? Almería 0, Nigrán 2. Isto é máis ou menos o que eu falo nunha das miñas actuacións. Espero poder estar en Nigrán dentro de uns meses. Deronme unha nota que quero lermos na súa integridade e di, estimado público, os queremos comunicar que el 26 de mayo en el auditorio del Ayuntamiento de Nigrán, el grupo de teatro del Centro Juan María, compuesto por padres y familiares de los niños del centro, os invitan a una obra con la cual tendréis una tarde de risas aseguradas. Os esperamos. La entrada costará 3 euros. Es simplemente darlle a palabra ao presidente e agradecervos de novo que esteades aquí. Bebede con moderación e si vedes a Garda Civil, para de 100 metros antes. Gracias. Nunca actué na miña vida con unha traductora de signos. Miriam.